Ola, me chamo Iria Otero e son viticultora e adegueira en Leiro, na comarca do Ribeiro. O meu proxecto se divide en dúas partes, unha que se chama Iria Otero Viños, que é un pouco como a miña identidade de cada variedade na súa zona vitícola máis famosa, pois Albaíño en Rías Baixas, Godello en Valdeorras e Treixadura aquí na zona do Ribeiro. E ademais tamén teño que se chaman viños con memoria, que a parte como máis artística e un poquinho máis personal, con mestura de castes e elaboracións en materiais tradicionais como o castiñeiro ou o formigón. Bueno, eu decidín hai certos anos vir a vivir aquí ao Ribeiro, que é onde establecín a miña adega base. Xa podes ver que a contorna é espectacular e tamén porque aquí traballamos con tres vales moi importantes, o Miño, a Arnoia e o Avia, que é onde nos atopamos. Hai moita variedade e moita capacidade para unha enóloga como a min de facer viños diferentes. A nos parecenos como moito máis orgánico e un xeito de desenvolver o rural, pois vir coa familia, manter as escolas abertas e facer pois vida rural. Tiven a sorte de ter dúas axudas que para mí foron fundamentales para crear a miña adega, para decidir a vir a vivir aquí, e foi a axuda EMEGA, para mulleres emprendedoras, que foi coa que conseguín comprar a casa onde agora mesmo temos a bodega establecida, e tamén axudas de IGAPE para empresas, para desenvolvemento e crecemento de empresas. Un traballo como o meu, que ao final, aínda que hai moitas mulleres detrás, está bastante masculinizado, cada vez somos máis as que firmamos o noso traballo, e obviamente entre nós tentamos facer unha rede común, e de feito eu aquí en Leiro, onde eu me atopo, está unha das adegueiras a que eu máis respeto, que é Xulia Bandes, onde Arrieiro, e nós incluso compartimos a maquinaria.